Amigas e amigos, fai hoxe un ano neste mesmo espazo afirmamos que estábamos prontos como partido e como militantes nacionalistas para afrontar todos os desafíos que viñesen por diante, por moi difíciles que fosen. Reafirmamos que o noso único compromiso é coa Galiza e co pobo traballador galego. E recollendo o exemplo de Moncho Reboiras de traballo incansável na autoorganización do pobo galego, proclamábamos máis unha vez a fidelidade á causa do pobo, da soberanía e da independencia nacional a que o noso camarada entregou a súa vida. Eran momentos especialmente complexos, mais a unión do pobo galego tiña claro que, a pesar das dificultades, era preciso manter o rumbo. E esa mesma convicción moveu millares de patriotas que nunca desertaron do seu compromiso coa nación. Colectivamente fixemos o que era preciso e agora comezamos a apañar os froitos dese traballo. E non hai mellor imaxe para reflectilo que unha praza da Quintana absolutamente lotada no pasado Día da Patria, nunha mobilización histórica do BNG en prol da soberanía de Galiza. Unha imaxe que fala, ademais, dun nacionalismo popular, enraizado na sociedade, implicado cos problemas sociais, con capacidade de acción e de movilización, e que sabe perfectamente que é preciso conquistar a soberanía para ver realizados os nosos dereitos como nación, mas tamén para podermos romper a dependencia e para podermos construir unha sociedade nova, diferente, xusta, igualitaria e libre. En todo o caso, desde a satisfacción de confirmar que tomamos as decisións correctas, por moi difíciles que tivesen sido, e desde o orgullo de ter contribuído activamente para o fortalecemento do movimento nacionalista, tamén somos conscientes de que serve de pouco ficar nunha autocomplacencia crítica que só leva ao acomodamento e que pode acabar por zanar os esforzos realizados. É moito o traballo que fica por facer, moitos os elementos que é preciso mellorar no compromiso individual de cada unha de nós e no que facer colectivo para podermos continuar avanzando. Aliás, o inimigo é moi poderoso e infelizmente conta entre nós con inúmeros axentes, mesmo moitos que se proclaman adversarios e actúan na hora da verdade como inestimáveis valedores. Permitídeme traer aquí unha outra imaxe ben diferente da colorida praza da Quintana. Esta en preto e branco e tirada hai xa 42 anos, mais de absoluta actualidade. Naquel mes de agosto de 1975, en que o noso camarada Moncho Reboiras era asasinado por a policía do réxime español fascista nesta cidade de Ferrol, o ditador Franco pasaba as súas últimas ferias non lonxe de aquí, en Meirás, no pazo indebidamente apropiado, após ser pago polo pobo forzadamente a punta de pistola falanxista. Agora que se intensifica a lexítima e democrática loita para que nos devolvan o que foi roubado e para acabar coa iniquidade, a indecencia e vergoña que supón manter o resultado do espolio da violencia contra o pobo, tamén tivemos ocasión de rever unha fotografía políticamente ben significativa. Apenas 15 días antes do asasinato do camarada Reboiras, o ditador recibía en Meirás o designado por el propio príncipe Juan Carlos de Borbón e a súa familia. A foto móstranos Franco dando a man a Felipe de Borbón sob o beatífico ollar de Juan Carlos. Os tres últimos xefes de Estado do réxime español. Unha imaxe que é toda unha metáfora do pecado orixinal deste réxime profundamente antidemocrático. O é que non poderá considerarse democrático un sistema político en que o xefe de Estado non é elixido, senón imposto, vitalicio, hereditario e exerce pola graza de Deus, e neste caso tamén pola de Franco, non pasa a proba da mínima decencia democrática un regime que permite a existencia de organizacións e fundacións que realizan apoloxía do fascismo,
do xenocidio cometido pola ditadura e que se permiten humillar as vítimas con total impunidade. E, evidentemente, non é posível soster o carácter democrático dun Estado que persegue o dereito democrático do voto, que inhabilita cargos públicos por defenderen a democracia e a soberanía, fecha xornais, encarcera xornalistas e conculca a diario dereitos fundamentais como a liberdade de expresión. Mais, para alén desta evidencia, a fotografía simboliza tamén perfectamente a continuidade no esencial dun sistema político español que após a chamada transición realizada a medida dos intereses da oligarquía española e coa Constitución de 1978, a propósito que contou ca inestimable colaboración da esquerda española, viu confirmado o elemento esencial que garante esa continuidade, o seu carácter unitario e, por tanto, opresor. Para nós, iso significou perpetuar a dependencia pola que a Galiza pagou e continúa a pagar un alto prezo en termos sociais, económicos e políticos. Sabíamolo ben hai 40 anos e actuamos en consecuencia. O nacionalismo galego, na altura, o Bloque Nacional Popular Galego, que o noso partido conformaba coa NPG, abogou pola ruptura democrática para asumir o exercicio da soberanía e opuxo o proxecto da Constitución española e colonial un rotundo non galego e popular. Pola súa parte, PSOE e PCE prestaban un inestimable servizo á oligarquía española para manter o carácter unitario do Estado e os seus intereses e privilexios de clase. Mas non se trata de nos mergullarmos en leccións de historia por moito que sempre sexa necesario coñecela. Trátase de constatar como o que esa imaxe representa continúa vigorante. Aí temos o Borbón neno da fotografía como actual monarca do Reino de España e asistimos a unha crecente deriva autoritaria do réxime español que non xorde no nada, senón que está perfectamente alicerzada na Constitución española, que, aliás, garda aínda outros moitos recursos coercitivos por se for preciso utilizados contra a vontade democrática e soberana dos povos. Aí está o artigo 8, que faculta a intervención do exército para defender a integridade territorial de España, ou 155, que permite actuar contra gobernos autónomos lexítima e democráticamente constituídos. E esas son ameazas reais que poden marcar o período político que en breve comeza e que se perfila particularmente complexo, mas tamén con enormes potencialidades para o movemento nacionalista, pois é evidente que o debate político no conxunto do Estado vai xirar arredor da cuestión nacional. O proceso de independencia de Cataluña xera, por veces, no noso país dinámicas contraditorias, e nós temos que saber atenuar as negativas derivadas da omnipresente propaganda mediática dos medios do sistema e aproveitar tamén plenamente as positivas. O primeiro que temos claro é que o que nos interesa é que aquí o debate se centre sobre o noso país, sobre a necesidade de superar o actual marco político da Constitución e o Estatuto para podermos decidir sobre o noso de maneira soberana. Ese é o esforzo que vai facer o nacionalismo nos próximos meses, explicar socialmente as razóns para a soberanía da Galiza. Cataluña vai lograr antes ou despois a súa independencia. A nosa temos que conquistala nós, e só podemos facelo gañando o pobo para a nosa causa. No entanto, tamén debemos manter, como fixo o nacionalismo até agora, unha posición clara de apoio ao referendo de autodeterminación de Cataluña. Non xa por unha cuestión de solidariedade, senón porque a loita do pobo catalán é a nosa mesma loita. O adversario que temos enfrente é o mesmo, enfraquecelo é interese común. E máis, debemos estar preparados para enfrontar a reacción autoritaria e antidemocrática do réxime español que, amparado na Constitución, aproveita para cercear aínda máis as liberdades democráticas e os dereitos individuais e colectivos. Hoxe mesmo coñecíamos que no primeiro ano e medio da lei da Mordaza
foron impostas no noso país 3.400 multas cunha cuantía de 1,5 millón de euros polo que eles chaman infraccións de seguranza cidadá, desobediencia ou resistencia á autoridade, e que non é ni máis ni menos que a súa mellor arma neste momento para tentar trabar a movilización popular. En todo caso, o que acontece en Cataluña, tamén temos que telo claro, é, en primeiro termo, unha cuestión de democracia. Unha conclusión a que podería ter chegado, mas non chegou, claramente non quixo, a chamada esquerda española se exercese de tal. Reparemos, amigas e amigos, que xa non se trata de que non asuman na práctica o dereito de autodeterminación que teóricamente din defender, e que non respetan o simple dereito democrático do voto que exprese a vontade do povo. Non é que tivesen que ser a favor da independencia de Cataluña, chegaba simplemente con que fosen demócratas, mas nin iso, evidentemente, nin ese mínimo cumpriu a esquerda española. Unha verdadeira esquerda española que merecese ese nome apoiaría o proceso de emancipación das nacións oprimidas e aproveitaría o enfraquecemento político do sistema para derrubar o Estado burgués da nación opresora, aplicando, a propósito, unha bella máxima leninista sobre o dereito de autodeterminación e o verdadeiro significado revolucionario dos movementos de liberación nacional. Mas nada diso está a acontecer, todo o contrario. Escolleron, como sempre, xogar ao chauvinismo. Se na transición o PCE colaborou para a reforma que garantiu a continuidade do Estado español unitario e para a legitimación, como comentábamos antes, como xefe de Estado dos Borbóns, tamén hoxe a vella esquerda, o mesmo PCE, Izquierda Unida, ou a nova autoproclamada rupturista, como Podemos, prestan un novo e impagável servizo á oligarquía española, posicionándose rotundamente contra o referendo de autodeterminación que Cataluña vai realizar o próximo 1 de outubro. Poderíamos facilmente compor unha nova imaxe, tamén significativa, con Felipe de Borbón, Rajoy, Pedro Sánchez, Albert Rivera, Pablo Iglesias e Alberto Garzón, todos eles partillando a frente contra o exercicio democrático do pobo catalán e contra a independencia de Cataluña. Non a veremos, claro, non veremos esa foto, por vergoña e, sobre todo, porque entón deixaría de ter eficacia o papel que o pretenso rupturismo está a xogar nas nacións oprimidas como primeira liña de contención do soberanismo. E digo pretenso, sí, pois o argumento que empregan para se justificaren que non caben accións unilaterais e que o referendo tiña de ser pactado co goberno, alén de falaz, invalida calquera apelación futuro ao rupturismo e deita por terra a credibilidade desas forzas políticas. Pode a ruptura ser pactada coa oligarquía española? Alguén é capaz de manter iso seriamente? Quen sosteña que a revolución pode ser acordada cos opresores é que renunciou definitivamente a ela. Do mesmo modo que renunciou á loita pola soberanía, quen afirme que Galiza por si soa non pode conquistala e debe apoiar esa esquerda española que a hora da verdade se coloca sempre, unha e outra vez, do lado do opresor. Son tamén estas valiosísimas leccións que nos ofrece o debate sobre a práctica da autodeterminación e que podemos e debemos aproveitar para ir afastando o veo de confusión que aínda paira sobre unha parte de galegos e galegas que están verdadeiramente por unha mudanza real. É a oportunidade de os colocar definitivamente do noso lado e para iso temos que continuar a traballar. Amigas e amigos, camaradas, hoxe estamos aquí para render tributo a Moncho Reboiras, un mozo que con apenas 25 anos, após unha intensa militancia política e un firme compromiso persoal, deu a súa vida por a causa da liberación nacional da Galiza e do socialismo. Xa temos dito en moitas ocasións
que o mellor tributo, a mellor homenaxe que podemos facer á memoria de Reboiras é seguir o seu exemplo militante. Pois ben, 2 anos e 2 días despois do seu asesinato nesta cidade de Ferrol, era fundada a organización xuvenil do partido, a Unión da Mocidade Galega, que sempre mantivo como referente político o exemplo do camarada Moncho. 40 anos é tempo suficiente para poder facer un balanzo atinado. E é claro que a UMG, con altos e baixos, como toda formación política e como toda obra humana, cumpriu perfectamente os obxectivos marcados na fundación. O de ser unha escola de militancia comunista e patriótica e o de ser unha organización xuvenil que levase o nacionalismo e as posicións da UPG á mocidade galega. Moitos e moitas camaradas que hoxe somos membros do partido formámonos e crecemos políticamente na UMG e diso sentímonos legitimamente orgullosos. Hoxe, a Unión da Mocidade Galega continúa estando no bon camiño, cunha militancia crecente e moi activa. Quero parabenizar na persoa do seu secretario xeral, Adrián Bravo, o Comité Nacional e o conxunto da militancia por o labor desenvolvido nestes últimos anos que supuxo achegar novos mozos e mozas ao nacionalismo e á militancia partidaria e contribuir de maneira decisiva para o crecemento de Galiza Nova e do nacionalismo entre a mocidade. Os mozos e mozas, militantes e amigos e amigas da UMG que hoxe estades aquí, sodes a mellor garantía de continuidade do partido e representades tamén a certeza de que máis cedo do que tarde a liberdade de Galiza será unha fecunda realidade. Realizado este recoñecemento ao traballo ben feito, compre enfatizar tamén que sempre, todos, a UMG, a UPG, o nacionalismo, podemos facer máis e mellor. Debemos facer máis e mellor. E así como hai un ano nos comprometemos aquí, pola memoria de Moncho Reboiras, a manter o rumbo con firmeza e cumprimos, pídovos que hoxe nos comprometamos a acrecentar o noso compromiso militante para lograrmos un movimento nacionalista máis forte, máis dinámico, máis extendido e máis activo no traballo político e na intervención social. Como nos mostrou o camarada Moncho, cada militante deste partido ten de ser un activista, un organizador, atento sempre ao labor de proselitismo, de debate e de combate ideolóxico. Cada militante nacionalista, ali onde estea, onde viva, onde traballe, onde se relacione, ten de se tornar un activo difusor da mensaxe nacionalista e das razóns que nos deben conducir á soberanía. Na organización, na capacidade de permeabilización social, de movilización, en unha militancia activa e ben formada, é onde reside a fortaleza dunha organización política revolucionaria. É esa a fortaleza que lle permite resistir nos momentos complexos e que posibilita tamén avanzar nos máis propicios. Foi esa, por certo, a fortaleza que permitiu ao nacionalismo galego, ao BNG, aguantar, recuperar o pulso e reiniciar o medre político e organizativo. É a organización, a movilización e a imbricación na sociedade a que permite gañar apoios políticos e nesa medida tamén apoios electorais. Esta debe ser sempre, por tanto, a nosa prioridade política. Porque, amigas e amigos, todos nós sabemos que o nacionalismo é un proxecto colectivo, mas que se construe da suma dos compromisos individuais e da multiplicación do traballo militante. Debemos acertar colectivamente nas análises e nas propostas, mas tamén aproveitar ao máximo o enorme potencial político de moitas mans e de moitas voces traballando cada día no seo do pobo, convencendo, concienciando, mobilizando, organizando. Aí estaremos, como sempre, as mulleres e homes da Unión do Pobo Galego, as mozas e mozos
da Unión da Mocidade Galega, conscientes de que a vitoria só é posible co inmenso amor que temos a este noso país, coa firmeza nas conviccións e coa constancia e o empeño no traballo político que é preciso desenvolver. Adiante, pois, viva a Unión do Pobo Galego, viva Galiza, Ceibe socialista!